O Concello de Pontevedra informou hoxe da reactivación urbanística desta parcela de Mollabao. Segundo anunciou esa portavoz do Goberno, acaba de ser nomeada unha nova presidencia a Secretaría da Xunta de Compensación, a cal estará integrada polos propietarios destes terreos e pola entidade inmobiliaria Aliseda S.A.U. Esta será a empresa encargada de construir 64 novas vivendas unifamiliares nesta zona. O que se proxecta construir nesa zona residencial serían 64 vivendas unifamiliares. Tamén quería dicirvos que dende fai tempo vimos notando nos servizos técnicos do Concello un incremento de preguntas sobre a construcción de vivendas unifamiliares, probablemente provocada pola situación de confinamento e pandemia. E o que nos fai estar tamén, especialmente contentos de que este polígono se reactive e con ese uso que, como vos digo, xa estaba previsto no plan parcial. A parcela na que se construirán estas vivendas conta con 28.000 metros cadrados. Deste total, a promotora deberá contemplar unha cesión de case 3.000 metros para espazos libres e zonas verdes, uns 1.100 metros para equipamentos e 11.000 para viario. Ademais, nestes terreos crearánse tamén 102 prazas de estacionamento libre. Esperamos que o 21 sexa o ano definitivo para o arranque de Mollabao e, sen dúbida, vai a ser o ano que marque un antes e un despois na millora das condicións de vida e da calidade urbana dos veciños e das veciñas.